Pois dentro do Concello de Ribadavia entendemos que estes períodos de vacacións pois hai que enchelos de contido cultural, de contido de todo tipo de actividades, como non tamén de actividades de conciliación, que é un elemento fundamental nos períodos non lectivos. De feito, dentro do Concello de Ribadavia temos moi claro o compromiso de ter durante todos os períodos non lectivos do ano servizos de conciliación para facilitarlle a vida ás familias de Ribadavia, e nese sentido pois a programación que teremos nesta Semana Santa abarca dende o ámbito cultural, ámbito máis lúdico festivo e ámbito tamén de maxia. Vamos a ter o Festival Ribadavia Máxica. Despois de moito traballo, conseguimos sacar esta cuarta edición do Festival Ribadavia Máxica, no que vimos ter para todos os públicos, de 0 a 100 anos, para todos os gustos. Contovos moi deprisa o que pode ser a programación do xoves ao domingo. Temos maxia infantil, temos maxia de adultos, temos maxia de perto, temos de todo. Temos un fotocol máxico para que se poidan facer unha foto espectacular levitando. Vai estar durante todas as actuacións unha hora antes, unha hora despois. Temos un concurso de maxia, de novas promesas da maxia, que é a primeira vez que o facemos, na que o gañador vai no votar, vai no decidir completamente o público, non vai intervir ninguén máis. Temos ademais maxia impronto pola rúa. Cando vexades a alguén con esta camiseta, podedes de pedir un truco, calquera. Que máis decir? Que o que falta para que isto triunfe é a xente. Entón, vinde. Tedes toda a información en ribadaviamáxica.com, nas redes sociais Ribadavia Máxica e nas redes do Concello. Temos tamén ao longo da Semana Santa e de todo o mes de abril o mes do libro, un mes con actividades en torno ao Día do Libro e con descontos nas librerías de Ribadavia para as persoas que queren adquirir libros neste período. Como dicía antes, temos o campamento de conciliación durante os días non lectivos, é dicir, o luns, martes e mércores previos aos festivos de Semana Santa, a conciliación na Pascua, que se chama, que ten o seu punto, o seu epicentro no antigo edificio do Colexio da Alameda. Despois tamén temos unhas actividades culturales moi interesantes, como poden ser as visitas guiadas ao Castelo dos Condes Sarmiento, para complementar pois todo o que ten que ver co patrimonio cultural da nosa vila de Ribadavia. E temos tamén unha das actividades para esta Semana Santa, pois é o campamento digital, un campamento dirixido ás persoas máis novas para o ámbito digital e que poidan desenvolver as súas competencias neste terreno. Ben, e hai que destacar tamén que, como non podía ser de outro xeito, na Semana Santa en Ribadavia, unha das actividades fundamentais é todo o que ten que ver cos actos relixiosos relacionados coa celebración da Semana Santa. Nese sentido, eu quero agradecer tamén a Asociación de Porteadores e Costaleiros Virxe do Portal, que ano tras ano son os que posibilitan, e a toda a parroquia de Ribadavia, que ano tras ano son os que posibilitan que esta Semana Santa pois teña tamén esa celebración relixiosa que ao final é a esencia deste período vacacional, non? Polo tanto, como sempre, haberá as procesións do Xoves Santo, o Santo Encontro, as diferentes celebracións relixiosas que xa son tradicionais en Ribadavia, e que xa digo, temos que agradecer enormemente o compromiso e o traballo de toda a Asociación de Costaleiros e Porteadores da Virxe do Portal, que son os que fan posible estas celebracións.